Pezo entón, sí. Bueno, eu, se me permitides, como estamos en videoconferencia, vou a quitar a mascariña para poder falar con un pouco máis de soltura. Bos días a todos e a todas. O obxecto desta rolda de prensa é para contar os resultados dunha enquisa realizada durante o pasado mes de decembro, que, aínda que a enquisa contén máis información, hoxe aquí o que vimos a falar do apartado referente á actividade física no noso Concello, das conclusións que vamos sacando dela. Antes de empezar a falar das conclusións, eu vou a presentar a Paulo Carlos López, que é un dos que realizou esta enquisa pertencente ao equipo de investigacións políticas da Universidade de Santiago e que vai explicar un pouco cal foi a metodoloxía utilizada para facer esta enquisa. Carlos, por favor. Ben, pois moitas grazas ao Concello de Pontevedra. Eu veño en representación do equipo de investigacións políticas da Universidade de Santiago de Compostela pois para presentar as cuestións metodolóxicas procedimentais, algunha cuestión de contido sobre o estudio sobre a situación económica, social e ambiental de Pontevedra. Antes de nada, quero agradecer ao Concello, a Concellería de Deportes, especial ao propio Tino, tamén a Concellería de Desenvolvemento Sostible por iniciar esta colaboración co equipo de investigacións políticas, pois co obxectivo de testar as percepcións cidadás sobre diversos aspectos que teñen que ver co deporte e co medio ambiente. Para introducir as cuestións metodolóxicas, gustaríame indicar algúns elementos de campo que creo importantes. O traballo de campo realizouse entre o 16 e o 28 de novembro do 2020, co seu informe final finalizado en decembro de 2020. Foron 600 enquisas, desas 600 enquisas que foron divididas a partir de variables sociodemográficas, principalmente sexo e tramos de idade, realizáronse 279 para homes, 321 para mulleres, con 4 tramos, entre os 18 e 29 anos, 30 a 49, 50 a 64 e máis de 65. Foi unha enquisa telefónica asistida por ordenador, o procedimento coñecido como CATI, garantindo todas as medidas de seguridade para poder desenvolver este estudo. Isto un pouco a cuestión metodolóxica de traballo de campo. Despois a cuestión máis procedimental ou de contido, eu quería tamén salientar a validez do estudio. A pesar dos cambios de restriccións que estamos vivindo como unha montaña rusa, pois isto non invalida, dado que a situación que se estaba vivindo a partir de outubro e novembro mostraba niveis altos de restricción, polo tanto, as conclusións e os datos extraídos durante o traballo de campo non invalidan as decisións políticas que se tomen agora conforme a estos datos. E, adicionalmente, creo interese resaltar o traballo conxunto, que tamén foi un reto para o equipo de investigacións políticas e máis para a Concellería de Deportes e de Desenvolvemento Sostible, en xeral todo o Concello de Pontevedra, para afrontar un traballo destas características nunha situación extraordinaria e excepcional como é a que provocou a COVID-19. Fomos capaces de testar as percepcións e as percepcións trasladáronse a este informe que se vos entrega como parte desta rolda de prensa. Finalmente, a nivel de resultados, non é a nós os técnicos o que nos temos que facer os resultados, senón as lecturas simplemente técnicas, os políticos teñen que facer as lecturas políticas, simplemente resaltar un dato, que 2/3 das persoas cidadáns de Pontevedra, cidadáns e cidadás de Pontevedra, empregan parques e xardíns, é dicir, pasean ou camiñan, e isto é moi importante dende a perspectiva dos estudios, porque existe unha apropiación do espacio público que creo que é interesante resaltar nesta época de confinamento ou de semiconfinamento, que leva os representantes públicos ou representantes políticos a tomar as decisións pertinentes. Grazas por la atención, simplemente tamén dar as grazas ao Concello de Pontevedra. Estou a vosa disposición sobre algunha pregunta sobre a metodoloxía ou sobre o procedimento de estudio. Bueno, pois vamos alá entón xa coa parte máis política da rolda de prensa. Bueno, como decía Paulo, esta é unha mostra realizada sobre 600 persoas maiores de idade, estratificadas por cotas de idade e sexo,
E no que respecta á actividade física, nós estábamos moi interesados en coñecer, sobre todo, o grado de utilización dos espacios públicos, tanto para a realización do deporte no sentido convencional da palabra, como para a realización da actividade física en sentido amplio, como elemento que engloba outras accións aparte do deporte. E unha das cuestións que nos interesaba era saber, ter datos de cara a poder planificar unha política de impulso á actividade física, coñecendo canta xente utilizaba esos espacios públicos abertos non só para facer deporte, sino para camiñar ou para pasear. E o que se deduce da enquisa é o seguinte, máis do 65%, como decía Paulo, 2 de cada 3 encuestados, nos din que fan uso das sendas e dos parques, sen grandes diferencias entre homes e mulleres. Desta porcentaxe hai un 44% que di que se utiliza todos os días e un 37% que di que o utiliza algunha vez á semana. Apréciase que a utilización diaria se incrementa entre os maiores de 65 anos, chega ao 59%, mentras que a utilización máis esporádica nos máis xóvenes, que chegan ao 49%. En canto aos horarios de uso, máis do 40% fai uso dos parques e das sendas entre as 18 e as 22 horas. E en canto os máis utilizados, pois destaca sobre todo a senda do Lérez, entendendo o tramo que vai dende a Ponte dos Tirantes ata a Ponte das Palabras, máis ou menos, con un 25%, e logo lle siguen a Illa das Esculturas con máis dun 10%, o Parque dos Gafos con casi un 9%, os Xardíns de Campolongo tamén con casi un 8%, e as Xunqueiras de Alba con un 7%. Por outra banda, un 17,9% di que practica deporte ao aire libre. E aquí sí que hai unha importante diferencia entre homes e mulleres. Mentras nos homes o porcentaxe está no 26,5%, nas mulleres baixa ata o 10,3%. Tamén se aprecian diferencias entre os grupos de idade, bastante lóxicos, que entre os de 18 e 49 anos a porcentaxe está por encima do 25%, logo baixa entre o grupo de 50 a 65 hasta o 17%, e a partir dos 65 solo un 4%. E entre os deportes practicados, o que resulta máis obvio, destacan o running e seguido do ciclismo, sendo as demais actividades tendo un carácter residual. En canto á frecuencia de práctica do deporte, o 20% faino todos os días, o 70% di que algunha vez a semana. E os horarios se concentran en dúas franxas moi claras, unha que vai de 7 da mañán a 12 da mañán e outra que vai de 6 da tarde, de 18 horas ás 22 horas. Os espacios utilizados seguen a ser os mesmos que vos comentaba antes, a Senda do Lérez, a Xunqueira de Alba, a Illa das Esculturas, o Parque dos Gafos. E tamén aparece, aínda que con menor porcentaxe, aparece a Alameda. E hai outros dous datos que resultan moi significativos dentro desta enquisa. Preguntados os encuestados pola decisión da Concellería de Deportes de pechar as instalacións deportivas, o 66%, é dicir, 2 de cada 3 encuestados, móstrase a favor desa decisión, por o que parece claro que os ciudadanos valoran moi positivamente a decisión adoptada no seu día de actuar coa máxima prudencia, pechando as instalacións deportivas, deixándoas abertas só para o imprescindible, Eso se contrapón coas críticas a veces aceradas, duras e desmedidas de algún grupo político que parecía que non entendía o que sí entenderon os cidadáns de Pontevedra. 2 de cada 3 apoiaron esta decisión. Pero aínda máis, preguntados por as posibles medidas a aplicar en Pontevedra, dada a incidencia do COVID, lémbrense que esta enquisa se fixo entre novembro e decembro de 2020, cando se lle plantexan algunhas alternativas aos cidadáns, peche de algúns barrios, peche do comercio, peche dos parques, a máis valorada, con moita diferencia, é a de pechar os pabillóns e as instalacións deportivas, que alcanza un 6,13 sobre 10, sendo a seguinte máis valorada, a do peche perimetral de algúns barrios, con un 4,74. Por lo tanto, queda claro que a veciñanza apoia de xeito moi claro a prudencia e o sentido común, a sensatez á hora da utilización das instalacións deportivas, avalando claramente as decisións tomadas no seu momento por esta Concellería. Todos estes datos que acabo de citar e que poden ser un pouco farragosos, a nós nos axudan a planificar as accións de cara a promover a actividade física e o deporte
os parques para facelo, e o que temos que conseguir agora é, por un lado, seguir fomentando e incrementando esa participación tanto no apartado de actividade física como de deporte, con especial incidencia nas mulleres, porque sí que é preocupante o baixo índice de participación na práctica deportiva entendida con carácter restrictivo, o que se entende por deporte convencional, esa pouca participación, escasa participación das mulleres, que está un pouco por enriba do 10%. E, por outro lado, temos que facilitarlle opcións diferentes que incrementen a variedade de posibilidades para pasear, para facer deporte ou para camiñar, non? En todo caso, para facer actividade física. Por tanto, nos aproveitamos para anunciar que, tomando como referencia a pasada rara pero San Silvestre, que nos serviu como laboratorio de probas, temos intención de impulsar un novo proxecto que nos imos a chamar Metrosan, co eslogan de a vida é movernos, que consiste en unha rede de rutas saudables que teñen como raíz os itinerarios diseñados para a citada San Silvestre, ampliados con novos recorridos que suman ata 28 de momento, e que van a incluir diferentes alternativas para variar así os paseos, as rutas, con conexións entre elas, para que os cidadáns elixan en cada momento a que queiran facer, a distancia que queiran percorrer, tamén estructuradas por niveles de dificultade, empezando pola mínima dificultade, que sería a S, hasta a máxima dificultade, que sería a XXL. XXXL. Non me quedou ni atrás ninguna X. A idea é presentar tanto unha proposta que aproveite a nosa contorna natural, unha envexa para calquera cidade, xerando unha rede de rutas interconectadas preto de todo o mundo, con percorridos sinalizados e clasificados, como digo, por grados de dificultade para que todo o mundo estea ben informado. Iránse colocando progresivamente paneis coas indicacións necesarias, incluso con indicacións de posibles exercicios en determinados puntos, pois, por exemplo, no arranque das rutas haberá indicacións para hacer exercicios de quecemento, en outros puntos de ruta haberá indicacións para traballar a elasticidade, e ao final de cada ruta pois haberá paneis indicadores con posibles exercicios de estiramento, non? E tamén iremos procedendo progresivamente a unha sinalización de todas esas rutas de forma clara, pero pouco agresiva. Este é un proxecto que nace agora, pero un proxecto de longo recorrido que irá incorporando novidades ao longo de todo este ano. De feito que máis adiante esta rede de rutas que agora é moi urbana, ou periurbana, digamos, coa excepción da do Pontillón do Castro e probablemente pois algúns tramos do Camiño de Santiago, iráse completando con rutas polo rural, aproveitando o valor e o potencial que nos prestan as nosas 15 parroquias. E tamén, ao longo deste ano, iremos executando diferentes obras complementarias, pois como poden ser varios parques de calistenia e biosaludables, que actualmente están en proceso de definición de onde se van a ubicar para favorecer o entreno ou facer o paseo máis completo posible. Por lo tanto, estamos iniciando, a partir desta enquisa, un proxecto global de dinamización da actividade física ao aire libre para todas as cidades, porque temos que considerar a nosa cidade como unha enorme instalación deportiva que nos ofrece unha morea de posibilidades e de recursos que debemos aproveitar. E o Metrosan, que nace hoxe, inaugura esa liña de actuación que vai a ser prioritaria ao longo de todo este ano e ao longo de todo este mandato, porque queremos que Pontevedra sexa tamén un modelo e referente na práctica da actividade física ao aire libre, non? E iso é todo cuanto queríamos decir hoxe nesta roda de prensa. Non sei se hai algunha dúbida ou algunha cuestión. Eu isto das novas tecnoloxías non... Quen queira falar, que fale agora, que cale para sempre. Hola, Tim, Sara. Hola. Eu quería preguntarse, o PP acaba de ter unha roda de prensa agora na que anunciou que vai propoñer no pleno de marzo a creación dunha comisión de investigación para investigar os contratos menores do bloque que acusan que, bueno, que se lle dan a persoas afíns. Nada, quería preguntarche cual é a vosa postura. Pois
como comprenderás, me acabo de entrar por ti agora mesmo de que o Partido Popular vai a propoñer eso e, por tanto, non teño en este momento capacidade para facer unha valoración ata que me informe moito mellor, non? Eu creo que a transparencia está ben, pero creo que este Concello é tan transparente que os partidos da oposición poden rebuscar e analizar toda canta documentación necesiten e precisen. Non vexo moita necesidade de comisións de investigación cando toda a documentación é pública e se pode achegar a ela, non? Pero, insisto, non coñezo os termos en que está presentada e vou a ser o suficientemente prudente para non descalificala aquí agora mesmo e esperar a lela con un pouco máis de tempo. Está todo claro? Vale, bueno, pois nada, pois moitas gracias a todos e a todas.